A Concellería de Igualdade de Cambados presentou o programa Igualdade Cambados. O obxectivo é realizar diferentes actividades enfocadas á loita pola igualdade, a diversidade e contra a violencia de xénero. A verdade é que é un programa moi completo e de saber que tamén moi variado, no que se van a desenrolar pois actividades moi diversas, pero está claro que todas enfocadas pois ao que é a igualdade, a inclusión e a loita contra a violencia de xénero. As actividades están dirixidas a todas as idades, dende os colexios ata as asociacións, pasando polos institutos. A primeira delas é unha das máis destacadas, unha mesa xuvenil contra a violencia de xénero con adolescentes, policía, orientadores e persoal especializado no problema. A Mesa Xuvenil contra a Violencia de Xénero nace un pouco daquelas avaliaciones que fixéramos en todas as formacións que desde o Centro de Información a Muller estaba facendo no Concello de Cambados. Estabanse vendo pois, conductas de primeiras relacións de parellas, de amor, que veíamos que non se axeitaban a loita contra a violencia de xénero. Pensamos que neste primeiros estadios de relacións de parella é no momento no que se consolidan estas actitudes. A loita pola diversidade tamén é un dos obxectivos máis importantes deste programa. Quixemos facer a formación en diversidade tamén dentro dos centros porque veíamos que había unha necesidade de explicarlle aos rapaces porque o respeto nace desde o coñecemento. Entón, se ti coñeces unha enfermidade ou coñeces unha orientación sexual ou coñeces, falar de autismo, falar de calquer tipo de orientación sexual, falar de calquer tipo de raza, fomentar que a diversidade é igual que o respeto, e que hai que respetar, se coñeces, respetas, se non coñeces, miras algo como se fora extraño, como sinalas, o que fan os nenos. A inscripción é gratuita e pode facerse a través do correo igualdade@cambados.es ou no teléfono 682 66 05 80.